Cuscús! Mala chispa me leves e ás veces non parece que o bosque está animado. Bah. A pouco máis. Amigos, temos que andar contigo. Non nos podemos descoidar ou algún día o home vai nos descubrir. Sí, e logo de quen é a culpa? Quen era o vixía encargado de dar a voz de alarma se se achegaba o home, Eu non. Por que mirades para min? Se cadra debíamos nomear outro vixía. Outro vixía. Levo moitos anos facendo de vixía. Son unha árbore que está máis preto do camiño. Eu a máis alta. Se se me encargase a min esa misión, podería ollar o horizonte desde lonxe e avisar cando chegase o home. Non como a ti. Non sei como o Carballo te puides coller. Que o home te ignore, amigo Carballo. Fura croios. Que o home te ignore. Xa empezaba a botarte de menos. Eu son indexoso. O que pasa é que non sabes aceptar unha Por favor, crítica. non discutades máis. Dime, amigo Piñeiro, non é certo que cando cantas non te atabexas? Sí, é certo. Pois daquela, a próxima vez avísasnos cantando. Ajá. Estupendo. Somos homes. Xa o dicía eu. Están plantando un árbore nova na fraga. Pois é vos unha especie ben rara. Ei, amigos! Podería dicirme algún de vos como é a árbore nova? É moi elegante. Moi elegante. Os seus froitos son brancos como o seixo, e máis lisos que as follas do acibro. E as polas son delgadísimas e tan longas que non podo ver onde acaban. E non ten follas, nin un só abrocho. Se cadra non abrocha nesta época. Quere vostede cantar connosco? Seguro que ten unha voz delicada e armoniosa. A todos nos agradaría que se unise ás nosas. A que ven iso? Que é o que cantan vostedes? Pois imitamos o son do vento. E para que? Son vostedes o vento. Non, claro que non. Daquela, que pretenden? Permítanme que lles diga que non me parece seria a súa conducta. Que é iso? Nunca na vida oíra cousa ao paso. Deixademe a min. No seu interior escoitanse vibracións, algo así como un timbre que soa a gran distancia. Diga. Hola, querida. ¿Cómo estás? Oense voces. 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 Saiban que vivo consagrado á ciencia. A través de min pasan as conversacións dos homes. Que non oio. Dime como van as cousas pola cidade. Claro que vou ir á festa e logo ti non. Estrearás algún modeliño. Como sempre andas a última. Bisón. Pero, querida, o bisón xa non está de moda. Este ano vou vos sorprender. O nunca visto. Penso lucir un abrigo novo. Abrigo. Oín abrigo. Abrigo, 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 abrigo. Abrigo. Revelar o segredo das conversacións que pasan polos meus fíos está castigado pola lei dos humanos.
muchas horas. Siento un nudo que se cierra en la noche que llora. Se me agolpan las palabras, no consigo explicar cómo no llena la tierra solo la palabra amar y amar. Tu nombre está, palabra amor, escrito en mi piel sin remisión. Sufro en esta celda oscura desde hace muchas horas. Penas que llegan en silencio y lentas me devoran. Se me agolpan las palabras, no consigo explicar cómo no llena la tierra solo la palabra amar y amar. Tu nombre está, palabra amor, escrito en mi piel sin remisión. No pierdo la esperanza de encontrar mi libertad, y es solo esa palabra la que me hace soñar. Todas las demás no importan, las quisiera olvidar. Son hogueras en el agua, es un humo que se va y se va. Tenemos que ser valientes e entrar. Linda está dentro. Está... Sí, o Cedro Vello morreu. Por fin decidiu cumprir co seu destino. Co seu destino. Sí, co seu destino. Agora poden facer del mesas de comedor ou sofás de gabinete, que foi pro que naceu, non para agachar pardais e cantaruxar parvadas. Aprendan todos del... Sí, que fai aquí ese eucalipto? Tería que estar converténdose en portas ou en fermosísimas pezas de tarima de parqué. Ti, a que esperas para dar varios aparadores? Ou sexa, que temos que morrer para ser serios e útiles. Que tiña dentro? Que máis? Couza. E que máis? Morte. Xa estaba morto. Sempre o estivo. Oístes? Por que non entoamos a nosa canción preferida? ¡Estupendo!